queda esperanza, Laureano, só ten dúas opcións. A fuxida ou o garrote. As probas que hai contra Laureano son moi claras. Máis que as que temos para defendelo. Sí. O mellor que podemos facer por ele é buscar o verdadeiro asasino. Mañá estaremos camiño de Portugal. Non podo dar un paso máis. Creo que teño febre. Esa manchiña? Non o sei. Vese que alguén a quixo limpar, pero sen quitar o cristal é imposible. E de que é? É sangue. De quen é o reloxo? De Paquiño. Non sei se manchaches ti. Non. E que máis tivo o reloxo? Vostede. Miña nai é claro presanto. Eu vou no axudar a escapar e logo mirarei pola súa familia. Pero... Pero é que non o entende, Laureano. Estamos os dous metidos nun enredo. E vostede decide se quere vivir ou non. Crisanto? Calabiño. Se non quere que isto remate nunha traxedia. Queríache preguntar se lle caiu algún líquido ao reloxo de Paquiño, mentre o tibaches ti. Non, por que? Por nada. E isto? Tamén tedes máquina de escribir? Non, debe de ser do concello. Laureano, tense que entregar. Pablo vai no defender, estamos xuntando probas da súa inocencia. Quere fuxir. Dille a miña familia que estou ben, Matilde. E marcha. Non o fagas, Matilde. Necesito que me axudes. Compara as letras da carta de Mérida e as do catastro. O L maiúsculo está desplazado. Están escritas coa mesma máquina. A carta de Mérida foi falsificada no concello. O coche. Vamos, Matilde. Sí. Ti tamén vas vir con nosco. Non sería mellor que marcha así. Agora, xa é tarde para marchares. Outra? Cando saístes tras Laureano, dille a Crisanto. Non poderíamos vir luns como as persoas normais. E alertar a todo o mundo do que ando buscando. Non, este é o mellor momento. Estaba aquí. As máquinas non voan. Alguén a fixo desaparecer. Que é isto? Parece unha peza do órgano de Crisanto. Fíxense no oso frontal do cráneo. Ten aquí unhas marcas que forman a constelación de Casiopea. Casual ou intencionado? Son as mesmas marcas. Sei, non estudien as ben a fondo. Entón? Isto é mailo erro na máquina de escribir. É mailo sangue no reloxo. As datas nas que chegou Crisanto... Chega, Pablo, doume conta. Agora temos que darnos presa. Hai que localizar a Crisanto. Iso vai ser un problema. Pareceume velo nun coche, ia con Matilde. Ese home está armado. Cara onde ia ese coche? Camiño da capital. Ou da fronteira. Vamos. Vamos, Laureano, móvese. Vamos. Este é o coche, non hai dúbida. Falta o cable da bobina. Esta non é unha avería casual. Sería cousa de Laureano. Deberon seguir a pé. Puideron fuxir por calquera parte. Podíamos separarnos para buscar. Demasiado monte para os que somos.
¡Es por aquí! ¡Seguro! ¿Estás bien? Perfectamente. Como no voy a estar bien. Yo no quería que pasase esto. Estás no teu derecho de odiarme. ¿Odialo? Es indiferente. Vamos. Esto no va a durar mucho. ¿Dónde nos lleva? Cale, Laureano, vamos. Venga. ¡Quieta! Vamos. ¡Alto! ¿Qué? ¿Pensas que van a ir na nosa busca? Deixei recado para don Pablo. Xa o sabe todo. Mentes. Vamos. Señora, ¿quiere que le traiga un café? No, Dora, gracias. No quiero nada. ¿Prendo yo braseiro? No, estuve en así. Dame un mantón. Seguro que no quiere más nada, señora. No tengo buena cara. Ven rezar el rosario conmigo, Dora. ¿O rosario? Es que eso lleva mucho tiempo, señora. Tengo ya rete no lume, si no, no miro igual si me quema. Ya sabe cómo son de despistada. Equivocámonos. ¿Eu? Todos. Excelente. Rayo de moza. Ainda tengo sangre frío de abondo para deixar pistas. Siempre fue muy asisada. Ainda é. ¿Qué hacemos, monteniente?
Imos por aquí. No puede ser. No puede ser. Aquí mató a Susana. Qué ganas de remesear lo pasado. ¡No puedo ser! ¡Laureano, quieto! Pode, Laureano, pode. Desgraciadamente pode. Volvemos ao principio. E non volva a facer eso. Está claro. Veña andando. Vamos, rápido. Agarde. Por aquí hai días que non pasou ninguén. Pero o pano, meu tenente... Que non deixou non seguiu por este carreiro. Non hai pegadas, nin polas rotas, nada. Crisanto debeuse de catar e deixou o pano noutro lugar. Ese fixo mesmo tamén coa liga. Non, ali había lama e pisadas recentes. Tenente, está seguro do que di? O normal é que tirase susto polo camiño contrario que nos quería enviar. Que facemos agora? O mellor será dividirnos. Pablo, revisa súa arma. Cabo. Que fai, Crisanto? Que fai? Se nos vai matar, acabe dunha vez. Cale a boca. Vamos. Veña, rápido, máis rápido. Se Crisanto nos deixou unha pista falsa, debe saber que estamos detrás dele. Non o ten por que saber. Poida que o fixese só por prevención. Ese home sempre parece ir dous pasos por diante de nós. Dous pasos? Dúas décadas. Haberá que ter cuidado. Moito. Se sabe que andamos cerca, pode facer unha tolería. Fagamos as cousas con discreción. Crisanto! Polo que se ve, o cabo non pensa o mesmo catino da discreción. Había que poñerlle unha buceira. Será zoupón moi... Crisanto! Cabo! Vostede, parvo, faino. Igual se quere render, meu tenente. Si, home, se lle parece, vaise presentar cunha bandeiriña branca dun momento a outro. A vostede falta unha fervedura, non lle hai que facer. E non se lle ocurra volver a abrir a boca. Díxenlo, están nos buscando. Pensas que son idiota, que non nos haría. Veña aí contra a árbore. Acabe dunha vez. Xa está todo perdido, Crisanto, de que lle vale matarnos? Sinto que as cousas saísen así, Matilde. Pois non as empeore, Crisanto. Que non as empeore. Si, sí, supoño que tá razón. Acabouse. Creo que vai ter que coidar vostede da súa familia. Matilde! Matilde! Don Pablo. Estás ben? Pase ben. Xa paso. E Crisanto? Laureano, onde está Crisanto? Matouse don Pablo. Como que se matou? E o corpo? Levou no río. Onde foi que se matou? Aquí. Sí. Pegou un tiro na cabeza, non? Sí. Vírono? Claro. Claro, non?
Eu pecharía os ollos. Vístelo. Tenía cuidado, don Pablo. ¿Pero dónde vas? Louvado sexa o santísimo. Non entendo nada. Se cadra, Crisanto. Enganounos outra vez. Parecer parecía talmente un suicidio. Como Pablo teña razón, está en perigo. E Crisanto pode fuxir. Cabo, sabe nadar? Non vou saber, meu tenente. Déame a súa arma. Vostede vai a polo río, por se o cadáver enganchou nalgúnha pola. Don Tomás, acompaña a Laureano e a Matilde a Celavella. Deso nada, eu vou con vostede. Matilde, é mellor... Rayo de moza. Moi bonito, sí, señor. Téñame isto, por favor. É moi profundo. Non, por aquí non. ¡Crisanto! O debería dicir Eusebio. Non se cansa nunca. E vostede? Leva 25 anos fuxindo e xa non ten pra onde ir. Non mo poño difícil. Eu xa non teño nada que perder. Sempre hai algo que perder. Seguro que está ben. Eu sí. Vou teño unha ollada, Crisanto. Creo que non é grave, Crisanto. Non me chamen Crisanto. Son Eusebio. Gracias, tiña frío. De nada. Escoitei algo. Estás soñando. Ainda me queres. O tempo non perdoa, Elvira. E o meu estás esgotando. Thank you.
Venceslao, non sabe o que é para nós. Estoulle tan agradecida. Tamén lle este que dar as gracias aos irmáns Veiga e a Matilde. Pero, sobre todo, a Pablo. Foi ele o que sacou o Laureano deste enredo. Sen o seu empeño, nunca se descubriría a verdade. O importante é que esteamos todos ben e con saúde. Agora o que quero é telo de volta na casa canto antes. Cando vai deixar vir, tenente? Laureano! Que alegría terte de volta! Ai, en que mala hora te levaron de mí, meu corazón. Gracias, señorita Inés. De nada, Crisanto. Eusebio. Terme desto. Terá que mirar un médico, pero non parece grave. A bala non tocou nada vital. E se non se infecta, xiña estará ben. Non sei se iso é bo ou malo. Agora terá que pasar un proceso judicial e non vai ser unha experiencia agradable para ninguén. Sei como debes sentirte. Ese home traizou a túa confianza, non ten perdón. Non, muller, sou eu que non dou unha. Non digas eso. Debería tomarme moi en serio este fracaso. Que fracaso? Non conseguín dar co asasino. Foi Pablo que no fixo todo. E crees que podría sen a túa axuda? Debera ser ao revés. E segues pensando en pedir a dimisión? Sí. Non... non sei. Venceslao, eu non creo que o fagas. Por qué? Porque terías que marchar e non quero. Non queres? Non quero. Que queres? Inés, agora non teño nese que era excusa de estar... Quen precisa excusas? Crisanto. Apenas o cheguei a coñecer en vida. Porreu. Detivémolo. Ajá. Foi a eso das dúas. Non mirei o reloxo, pero sí, por aí sería. E foi no remanso. Moito sabes, Belisario. Para non poder sair do despacho. As cousas cambiaron. Agora podo ir onde queira. E como? Non o sei. Foi a eso das dúas, cando rematou todo. Pablo, pedinche axuda e déchesma. Gracias. Foi un prazer. O que sinto é que tardase tanto en resolvelo. Tiña toda a eternidade. Tiña, agora... Pero gustoume estar outra vez nesta casa. E agora que? Vas marchar? Vas marchar? Non o sei. Non o sabes. Crisanto, a quen se lle conte, pois é que te esperaba un bo futuro con él. Chora, muller. Bota fora todo iso que che ferve no peito. Son unha burradora. Riuse de min. Eso notase na cara. Ese home estaba toliño por ti. Sería malo, pero
A ti non che fixo ningún mal, verdade? Fíxome mal da mundo. Veña, veña. Que non é o teu único admirador. Xa, teño que sacalos da miña porta con agua quente, non? Porque ti non queres. Pois de cara de que non, é coñenche medo. Ademais, unha rapaza tan guapa como a ti, que pensa? Sabes o que di miña avoa? Que cando naceu o sapo, naceu a sapa. Deixa-o estar, Dora. Mellor que vayas preparando a cea. É o meu sapo? Onde quedou Blas? Blas. Só viña a recoller as cousas. Que cousas? Arquivar os papéis, eso. Non lle quero deixar todo desordenado. De que estás falando? Xa o sabe. Dixen que marcharía para Cuba en canto rematase todo isto. E valo facer? Sí. Aquí non hai nada que me ate. Marchas por o de Crisanto. Por deixarme enganar como unha parva. Enganounos a todos. Xa, pero eu estiven a piques de prometerme con ese home. Teño a sensación de que Crisanto, Eusebio, o que sexa. En fin, que él te quería de verdade. Case me mata. E ti? Queríalo. Apreciaba o seu aprecio. Nunca estiveches enamorada de ninguén. Sí. Vaites. Pero xa pasou. Dille algo. Don Pablo. Gustaríame que me fixes unha carta de recomendación para encontrar traballo alá. Din que é moi importante. Claro. Faltaría máis. Ti és parvo. E que queres que lle faga? Que fago con Inés? Subió onde les e baixo a... Así que asunto concluído. Asunto concluído. Creo que Venceslao non vai dimitir. Mellor. É un gran home. Sí, un gran home. E Matilde marcha para Cuba. Unha gran rapaza, Matilde. Sí, unha gran rapaza. Pero xa dixo unha vez que marchaba e logo quedou. As mulleres. Nunca se sabe. As mulleres. E os homes? Tome isto, cabo. Halle sentar ben. Gracias, tenente. Quero falar con vostede, Crisanto. Eusebio, tenente. É o único luxo que me podo permitir agora. Usar o meu verdadeiro nome. Creo que merezo unha explicación. Que quere que lle diga? Que o sinto.
Eu confiaba en vostede. Poría a man no lume pola súa inocencia. Non pensa decir nada. Eu tamén quero saber. Chame a Pablo. Quero falar con ele e con Matilde. Sí, home. E máis media vila tamén, se quere. Estou. É Matilde. Agora ben. Non foi fácil convencela para que viñese. Que me quería? Necesito facerlle unha pregunta, don Pablo. Unha. Eu teño un cento para vostede. Por que comezou a investigar o crime de Susana? Era eso. É un pouco difícil de explicar. Quen lle mandou remexer no pasado? O de Susana estaba esquecido e chega vostede. Necesito sabelo. E que está disposto a ofrecer a cambio? Que quere? Saber. Contareille todo o que pasou, pero que veña Matilde tamén. Débolle moitas explicacións. Estabas coitando. Sei que non teño perdón, pero quero que o saibas todo de min. Deboche eso, polo menos. Empece. Todo comezou en 1897. O caso é que dous homes se encontraron nun camiño. Dous homes de vida moi distinta e de destinos desparellos. Un chamábase Eusebio. O outro Crisanto. Bos días. Bos días. Vai para a Celadella? Vou. Chámome Crisanto Castro. Eusebio. Encantado. Eusebio Quintás e Crisanto Castro. Atopámonos indo na mesma dirección. El viña ocupar a súa praza de secretario do Concello de Celavella. Eu marchaba a Portugal fuxindo da xustiza que me perseguía por desertor. Eu nunca pensara en matar un home, aseguro yo. Por eso desertei. Porque estaba farto de ver mortes ao meu redor. E tiña medo a ser o próximo. Levaba moitos días fuxido polo monte, sen familia a que recorrer. E non tiña máis co meu vello órgano, herdanza do meu defunto pai. Aquel home foi amable comigo. E que o trae por Celavella? Veño ocupar o posto de secretario do Concello. Xa me parecía vostede un home estudiado. Gracias. Pero trátame de ti, por favor. O mesmo che digo, Crisanto. E logo donde ves, Eusebio? O caso é que vou para Portugal. E de aí para América. Eu fago o camiño contrario. Veño de América. Cuba. Cuba. Ese non será o meu destino. Prefiro Argentina ou México. Pola guerra. Claro. Eu tamén odio esa maldita guerra. Mataron un irmán ali. Veño de recoller o seu corpo para enterrálo xunto aos meus pais. Mira. Este era meu irmán. Recrutáronos os dous.
Meu pai tiña o diñeiro para pagar o imposto para librar a un. E tocou-me a mim. Ele não tivo sorte. Sinto. Esta foi a bala que o matou. Era um valente. Na guerra tanto tem valente como a cobarde. As balas não escolhem, Crisanto. Así que o que nos contara cando estivemos a piques de collelo. Sí. Era a historia de Crisanto. Do verdadeiro Crisanto. Seguimos falando durante moito tempo. Contámonos todo. Todas as nosas vidas. Abrimos os nosos corazóns, como se adoita dicir. Todo ia ben ata que... ata que eu dixen aquelo. Un desertor. Un desertor. Son un desertor. Son un desertor. A reacción daquel home asustoume. Quedou frío, calado. Toda a confianza e amizade que estaba xurdindo entre nós morreu naquel segundo. Naquel maldito momento no que comezou todo. Por culpa de alguén como a ti, mataron a meu irmán. Pero que dís, Crisanto? Foi a guerra. Non, esa non era a nosa guerra. Non nos tocaba. No reclutamento íamos librar, eu e máis o meu irmán. Pero houbo desertores. E para cubrir as súas prazas, o meu irmán tivo que ir. Por culpa de xente como a ti. Tranquilo, Crisanto. Tranquilo. Ele non teña culpa. Que faz? Vas pagar por todo o que lle fixeches ao meu irmán, cabrón. Non! Non! Vou-te matar, filho de puta. Vou-te matar, cabrón. Eu só pelexaba pola miña vida. Os dous perdemos o control. Que parvada, non é? A orixe de todo isto non foi máis ca un accidente. Unha broma fatal do destino. Se foi unha morte en defensa propia, puido avisar a autoridade. E quen ia creer a un morto de fame como a min? A un desertor. Non, don Pablo. No mundo hai unha raia que un pobre non pode traspasar. Eu acababa de atravesala. E pensei... Por que non asumir a súa identidade? Éramos da mesma idade. E a él ninguén o coñecía en Celavella. Non tiñamos familia. E non había nada que nos atase a ningures. Eu non deixaba nada atrás, só fame e miseria. Podíamos desaparecer da noite para a mañá sen que ninguén se decatase. E así foi como me convertín en Crisanto Castro. E cheguei a Celavella para ser o novo secretario do Concello. Ao principio estaba morto de medo. Pensaba que faría algo mal. Que se notaría. Ninguén o descubriu.
Parece mentira o pouco que sabemos os uns dos outros. Non lles parece? Enseguida comecei a facer o meu traballo e facía o ben. Creo que fun un bo secretario. Certo. E logo prometime para casar cunha muller que só podía ser miña por un capricho do destino. Unha muller que non merecía, pero que me quixo igualmente. E entón apareceu Susana. Susana. Co grande que é o mundo, ela tivo que vir dar a Celavella para a miña desgracia. Cando a vi non podía creer a miña mala sorte. Coñecera nunha feira e había ben anos que non había. Eusebia Quintás. Pero ela recoñeceume. Todo o meu medo era que me delatase. Así que, Crisanto, para quen queres enganar, Eusebio? Ti non me coñeces de nada. Eusebio Quintás. Non lle digas a ninguén. E por que ia facer eso? Darei o que queiras. Toma isto. É moi valioso. Podo facer un prendedor. Pero teño un fillo. E estou solteira. Teño moitas necesidades. Foi o comezo dunha tortura. Bos días, señor secretario. Agarde. Non fai falta que fuxa de min, non o vou trabar. Ou é que lle gustaría? Nunca deixou de facerme chantaxe para non descubrirme. Ata que un día me pediu algo que eu non lle podía dar. Que é isto? Imos casar, Eusebio. Estás tolo. Por que mandaste gravar o meu nome? Para que non esquezas quen ten a chave da arca. Estou prometido. Dille que non a queres, que cambiaches de opinión. Comprendo que fixeches. Un bo traballo, unha boa casa, un bo apelido, boas rendas. Comprende que queiro mesmo pro meu fillo. Aprenderemos a querernos. Está ben. Falámolo á tarde. Veño aquí. No vémonos no río. Onde as lavandeiras? Un lugar tranquilo. Moi tranquilo. Fun á súa casa a buscar os anéis. Tiñaos listos nunha caixiña agardando por min. Collinos e finxín un roubo. E nunca houbo en vostede ningunha amiga de compaixón.
en Celabella convertirme en un ser humano. Non podía permitir que ninguén me quitase o único que tiña. E permitiu que un inocente pagase polo seu crime. Eso non foi culpa miña. Son inocente da morte de Belisario. A xente quería un culpable e botaronse ao pescozo do primeiro que lle escadrou. Teño mortes polas que pagar, pero ese crime non é meu. Xa. Casei. A vida era perfecta, maravillosa. Cando morreu a miña muller, pensei que Deus me castigaba polos meus pecados. Pero aínda así, seguín vivindo plácidamente, sen sobresaltos. Ata que vostede volveu a Celabella e comezou a desenterrar o crime de Susana, a facer preguntas. Xa me dirá por qué. Continúe. E logo as choivas. Cando as choivas desenterraron o cadáver de Crisanto, cateime de que os fantasmas do pasado ían acabar por alcanzarme. Carafio Belmonte, un trevo de 4 follas. Diz que traen boa sorte. E máis se son de ouro. Boa sorte para nós. Mala para o que o perdeu. A bufé que tivo mala sorte. Estive tentado a abandonar. Deixalo todo. Fuxir antes de que fose tarde. E por que non o fixo? Porque a miña vida estaba aquí. A miña vida como Crisanto. O respetado secretario do concello era a única que pagaba a pena vivir. Non o podía deixar. Xa era tarde demais. Aínda que eso supuxese cometer novos crimes. O único que podía facer era vixialos, saber que descubrían. Por se algunha cousa me poñía en perigo. Por eso fue una que la noche ver a don Dionisio, para saberse descubrir algo. Te descubrirá. Un hoyo de cristal. ¿Qué más sorpresas agochas para mí? Noites. Sente, sente. Mire o que atopei. Díxome que aquel ollo era moi particular e que o podía axudar a saber a identidade do cadáver. Eu tiña que recuperar aquel ollo como fose. Pero a chegada do señor Memoria interrompeu. Dionisio. Dionisio. Doctor. Doctor. Pensei que avisaría a Garda Civil e Lisquei. E a pesar do perigo, tivo que volver para recuperar o ollo. E agochalo. E desfacerme del como fose. Pero, como sempre,
Vostede volvía a aparecer no meu camiño. Con todo, tive en sorte. Non me recoñeceu. Sentí terlle que disparar, pero foi tiro por tiro. Impedín que conseguise o ollo. Deu co que eu andaba buscando e desbaratou as miñas posibilidades de rematar ali cos meus problemas. Ainda así, os dous crimes podían relacionarse polo xemelgo que lle regalou a Susana. Como? Susana converteu ese xemelgo nun broche que herdou meu irmán. Cando meu pai atopou o esqueleto, atopou a parella do xemelgo. Esa peza levounos a Laureano. Pensamos que el lle puidera regalar a Susana. Pero o que descubrimos foi que había outro home descoñecido na vida dela. Eusebio Quintás. Encargaron as alianzas para casar con él. O señor Memoria deu non los datos sobre Sorviño e a deserción. E así foi como chegaron a sospeitar de min. Dixéranos que non había ningún Quintás en Sorviño. Era certo. Era certo que os padróns se queimaran había moitos anos nunha revolta contra os foros. Por eso me ofreceu o traballo. Para vixiarme. Ti tamén me querías vixiar a min. Pero non foi só por iso. Eu xa levaba tempo fixándome en ti. E logo, cando te vin volver a través da miña cámara, ata parecías unha desas estrelas de cine. Cale, fago a favor. Quería terte o meu carón. Neso fun sincero. E cando me levou ao río, quería matarme. Quería saber que sabías. E logo contei a historia de Crisanto, do verdadeiro Crisanto, para sair do apuro. Pero importabasme de verdade. Pensaba que aínda todo se podería amañar, que ti e máis eu. Siga. Cando souben que Venceslao ia investigar en Sorviño, temín o peor. Non tiña por que temer. Os arquivos non existían. Non tiña familia. Pero sempre queda a memoria da xente. Podíasenos ocorrer traer a Celavella a alguén que coñecese a Eusebio de novo. Verdade, Eusebio. Poderíanme recoñecer. Non me quería arriscar a solucionar os problemas segundo ían xurdindo. Tiñalles que entregar un culpable. El Laureano era o que mellor encaixaba. O único. Recorda ben todo o que che dixen. O da venda na man e o nome. Laureano, sí. Non se preocupe. Que non se dean de conta de que mentes. Compadre, en mentir e enganar son un artista. Eso espero. Aquí está a foto. Eu contaba con que si a dar conta a xiña de que a foto era falsa. Por que axudou a fuxir o cego? Con todo eso da rolda de identificación e co bruto que é Blas, temín que se viñese abaixo. Usei láudano para dormir a Blas, porque así Laureano quedaba aínda máis comprometido. Todos estábamos cansos de oírlle dicir a Leocadia o ben que dormía co láudano. Xa teña pensado matar o cervo. Non podía deixar cabos soltos. Pero ainda estaba pendente dun fío.
O telegrama. O telegrama de México. Por culpa de ese maldito ocho. Muchas gracias. No se merece. Va a elevar una boa alegría. Lea, lea. Leo os telegramas. Tranquilo. Cuando llegó o telegrama de Mérida, se estivese o corazón comezou a latexar tan rápido que pensei que todos oían escoitar. Que, tenente, boas noticias. En Mérida de Venezuela, nada. Pero na de México... Claudio, por favor. Sí, boas. En Mérida, México, hai un obradoiro onde fabricaban ollos de cristal. En hora boa. Puseronse en contacto co dono e descubrieron que existe unha lista de clientes desa época, con datas e todo. A lista ven para aquí por correo. Correo estrictamente confidencial. Entende? Que sí, home, que sí, tenente. Esa carta nin tocala. A ver... Se meu nome estaba naquela carta. Parece que deste todo remataba. Estiveron atinados. Felicidades. Pero non foi así. Había que darlle a Pablo Veiga. Ainda tiña outra oportunidade. Prometínlle ao tenente estar ao tanto desa carta e nunca fixen unha promesa máis en serio. Con razón. Nesa carta ia vir o seu nome. O meu non. Pero sí o nome que me delataría. Con todo, aínda puiden falsificar a carta. Pero para eso tiven que matar outra vez. Pobre Claudio. Mira que o avisei. Pero non houbo maneira. Non leas cartas, home, que algún día vai ter unha desgracia. Pero nada, non me fixo caso. Nunca entendeu que yo dicía polo seu propio ben. Vémonos na igrexa, que agora teño que ir buscar a Matilde. Moi ben. Pero antes vou saudar a Laureano. Non está, eh? Ah, moi ben. Pois daquela marcho. Unha aperta, Laureano. Unha aperta de Xudas. Hai que rematar o que se empeza. E vostede deu caso por rematado. Non. Eu deille moitas voltas á cabeza. Laureano era meu amigo. Eu non quería que morrese. Quixeno axudar a fuxir, sempre que non fose moi lonxe, á Arxentina. Pero vostede e Matilde estragaron a todo. Non se pode fuxir eternamente. Non me queixo. Foi unha boa vida. E un mal final. Conforme. Pero agora cónteme vostede. Non, queda algo. Por qué? Por qué matou a don Dionisio e a Susana e a todos? Por qué? Pagou a pena. Vostede non se dá de conta, verdade? Poida que Matilde me entenda mellor, non o sei. Pero vostede... Vostede é deses que están afeitos a que lles teñan preparado o almorzo. A ter un abrigo para o frío e para a choiva. Vostede non sabe o que é ter fame, sabe o que é ter apetito. Que por que o fixe? Por eso simplemente. Por non ter fame sen un apetito. Por non pasar frío. Porque a xente me saúde pola rúa co sombreiro e me trate de don como corresponde a un aburrido secretario de concello. Por eso, simplemente. Parecelle sabondo. Agora sí, agora xa o saben todo. Pero eu sigo sen saber por que comezou vostede con todo isto. Por que comezou a investigar a morte de Susana. Matilde, podes ir un momento, por favor. Claro. Vostede falou antes dos fantasmas do pasado, lembra? Non era unha figura literaria, a que non? Que quere dicir? Fale. Parecerá increíble, pero... Verá, lembrase de Belisario. Non o vai creer, pero... El foi quem o pediu.
Non se burle dun home que vai ir ao patíbulo, señor Veiga. Sabía que non me ia creer. Gostaria de saber o que lle quedei dicindo a Crisanto. Ten máis segredos dos que eu pensaba. Nada importante. Xa. Enseguida acabo a carta de recomendación. Pero vas deixar marchar unha xoia como esta? Xa estou calada. Cando dona Alvira me despediu, esqueceu poñer que sei ler e escribir. Pois eso é importante. Non sei se servirá de moito. Pero fixen o que puide. En fin, xa está. Toma. Gracias, Matilde. Non tiña presa. Presa teñen outras cousas. Así podes marchar canto antes, se é o que queres. Se queres que cambie algunha cousa, dismo. Sí. Pois, moitas gracias. Pero a ti como hai que explicarche o xeito de tratar as mulleres? Unha carta de recomendación. E xa está. Adeus, Matilde. Non ves que só tes unha vida, aproximadamente. Pablo, ti só non te manexas. Eu non vou estar toda a vida. Pablo? Non podemos facer nada polos que marcharon. Sei, non. Pero algo me doe no peito cando recordo. Unha vida tan nova, perdida. Non foi infeliz. Por ti. Queríate moito. Moito. Pasou xa algo? Non, nada, nada malo. Xa todo rematou. Marchas. Extrañareite. Eu a ti. Gustaríame darche unha aperta. E a min tamén. Pero xa sabes, só son fume. Pablo, cuida de túa nai. E reconsidero de Matilde, faime caso. A ver, que lle escribiches? Acaso non o sabes? Queda. Ainda teño moito que falar contigo. Agora non podo. Quizáis noutro momento ou noutra vida, quen sabe.
Adeus, compañero. Señorito, ¿quiere que lle traiga un café? Agora fuman pipa. Esqueceu aquí un amigo. Un bo amigo. Pois non escoitei sair a ninguén. Don Pablo, Matilde marchou para América, verdade? Eso parece. Pois non se despediu. Non é fácil dicir adeus. Estimada Matilde, ando desacougado de todo, porque me pone enfermo de pensar que non te vou ver máis. Non me importa que te vayas, pero non a Cuba, que queda no outro lado do mundo. Antes de coñecerte, eu pensaba que todas as mulleres eran máis ou menos parecidas. Agora non. Ti és distinta e non quero ter que ir detrás de ti. E non me podo resignar a que me abandones sen que saiba lo que sinto. Se marchas, vas facer de min un desgraciado. Miña querida Matilde, confesocho sen medo, pero cun pouco de vergonza. Eu sentí son un zulú. Ben, se non hai nada máis, agardo ter o Novo Testamento en un par de días. Hai algo máis. Os cartos, e os pisos da capital, e os valores. Quero que todo quede para dela. Todo? Hildara, a irmá de Felixindo, é meiga. Vive encerrada no pazo e diz que lle sacaron o demo do corpo cando era unha nena. Por favor, Leocadia. O único que imos facer é unha reforma testamentaria. Que sabes ti dos seus motivos para deserdala? Se cadra, sobranlle. Se cadra, non. Ti debes ser o fillo do alcalde. E vostede? A bruxa. Gostaríame saber o que vai facer vostede co que lle trouxe Felixindo. E gostaríame que me dixese a verdade. Quere cambiar o testamento. Deixa todas as súas posesións a Adela Morgade, a que será a súa muller. Parvada, sí, pero despois do que lle fixeron, non vai tardar cela vella en encherse de tangaraños. Leocadia, o xeito co falso testemunho. Xa me contaron que lles botou un meigallo. Un meigallo cos tempos que corren. E que terá esa muller para que dea tanto que falar? Non sei, sabía cousas de min, como se... Como se fose meiga. Botou mo mal de ollo, seguro. Pero que mal de ollo nin que? Tomo bicarbonato, Blas, falalle caso a Pablo. Isto non se amaña con bicarbonato, señor cura. Por suposto que non. E digo máis. Deberíamos sair todos agora, entrar no pazo, coller a idada polos pelos e queimala aí mesmo, na metade da praza. Que me din? Son ese tipo de cousas que non teñen explicación. Ou que para encontrar xa hai que ter un sentido do mundo moi amplo. Non sería a primeira vez que vostede fala como un morto. Vostede ten a capacidade de mirar máis aló. Non renuncia a súa capacidade de ver abogado.